Boas tardes, benvidos a todos. Son Abel Losada, concelleiro de Cultura. Primeiro, trasladar unha disculpa do alcalde que por cuestións de axenda non pudo vir. Darles as gracias por estar aquí en Valladares e esta actuación de Son de Seu, de Rodrigo Romaní, forma parte dun programa de achegamento de todo tipo de música, neste caso música folk con unha trayectoria de público, de crítica, de éxito, pois contrastada polas diferentes zonas de Vigo. Van a ser 4 concertos, empezamos en Valladares, logo pasaremos a Bembrive, logo a Beade, logo a Matamá, por este orden, creo que os xoves, e, bueno, pues agradecer a vosa asistencia, espero que disfrutemos, seguro que vamos a disfrutar do concerto, sempre se disfruta.